sino en toda la carne y en toda la sangre. O Ourense Film Festival presenta este ano Colleita, unha sección renovada que recolle os froitos cinematográficos de cineastas que mantiveron unha relación especial co certame. Baixo este novo nome, Colleita convértese nun ciclo de 4 películas que aínda non foron estreadas en Ourense e que representan o talento e a diversidade de mirada de autores e autoras vinculadas ao festival. A directora ourensa Lucía Álvarez ten unha traxectoria estreitamente ligada ao festival. Participou na sección oficial Panorama Galicia con La Espada de Mouruás. Presentou unha das galas do certame e estreou varias das súas curtas en edicións anteriores. A súa nova longa metraxe, Amores Bruxos, súmase a Colleita como a unha mostra da súa evolución creativa e o seu arraigamento co territorio. Norberto López Amado, tamén nacido en Ourense. O seu vínculo co certame inclúe a participación na sección oficial internacional con La Decisión de Julia, que lle valeu o premio a mellor actriz para Marta Belaustegui e o seu labor como xurado internacional, así como o premio Ourense recibido en 2019. A súa nova obra, El cuento del lobo, promete unha mirada intensa e persoal que enriquece esta colleita cinematográfica. O director Miguel Ángel Butini volve a Ourense tras presentar o documental Emilia, centrado na figura de Emilia Pardo Bazán dentro da sección oficial Panorama Galicia. Nesta ocasión, Mr. Nadie incorpórase a Colleita como a unha proposta que reafirma o seu interese polos personaxes complexos e as historias con profundidade social. Pachi Bisquer debuta como director con La sombra del ombú, que se estreará en Galicia dentro do marco do festival. O cineasta viviu varios anos en Ourense, tanto na capital como na Ribeira Sacra, e colaborou co certame en diversas facetas. A súa primeira longa metraxe como realizador é unha aposta valente que completa esta edición de Colleita.